O Goberno local pontevedrés valorou esta mañá os orzamentos xerais do Estado para o 2019. Segundo a tenente de alcalde, representan a paralización dos investimentos en Pontevedra. Sabedes que cando se presentaron os orzamentos de 2018, a valoración que se facía por parte do Goberno era que se iban retrasando as cousas e se ian demorando os proxectos. Bueno, pois isto é tamén outro novo, paralización e retrasos de proxectos longamente demandados pola sociedade de Pontevedra. O proxecto orzamentario deixa clara a paralización da A57, que estende a finalización do tramo en execución ata o 2021 e contempla tan só 100.000 euros para os novos tramos, entre a Ermida e Pilarteiros e Curro. Aí no 2007 xa houve uns informes, informáronse uns trazados, o Ministerio de Fomento en aquel momento dixo que ia contratar o proxecto. Estamos no 2019 e se nos presenta un orzamento no que queda claro que non se vai ni redactar ese proxecto, porque a cuantía que aparece no orzamento de 100.000 euros non dá nin para iso. Segundo Carme da Silva, o retraso da autovía estáse a justificar xerando discusión sobre o trazado. E agora, para liala e para justificar máis retrasos, pois poñémonos a discutir si por arriba ou si por abaixo. O problema non é que sexa por arriba ou por abaixo, o problema é que non é. É que non hai cartos no orzamento para facer a A57, para rematala nuns plazos. A tenente de alcalde tamén lamentou que non apareza reflectido nos orzamentos o nodo dos bombeiros, que conectará ca AP9. E lembrou que a autoestrada segue a ter unhas portaxes moi elevadas mentre se rebaixan as das radiais rescatadas. Non é de recibo que mentras haxa financiamento do Estado para rescatar infraestructuras e para rebaixar nun 30% as portaxes e eliminalas pola noite, a AP9 sigue coas portaxes que ten, que siguen subindo e sigue sendo unha infraestructura que recordemos que máis alá do que significa para Galiza, cantos anos levamos falando nesta zona da necesidade de eliminar a portaxe entre Pontevedra e Vigo. É a única infraestructura. Bueno, pois, non só iso non se fai, senón que ademais desaparece a reforma do nodo de bombeiros dos orzamentos do Estado. Tamén valorou os orzamentos o representante do PP en Pontevedra, que se declarou decepcionado e enfadado. La primera impresión es de profunda decepción. Hay una reducción general de los presupuestos no solo a nivel gallego, sino a nivel local. Yo creo que Sánchez y el PSOE han traicionado a Pontevedra para contentar a los catalanes. El presupuesto con mayor recaudación de la historia va a dar a Galicia de Pontevedra la menor inversión en 17 años, con lo cual es preocupante. Os orzamentos tamén foron rexeitados por Marea Pontevedra e Cidadáns. Para Luís Rei amosan pouca sensibilidade social e ambiental e seguen maltratando a boa vila. Para María Rei, Pontevedra paga o prezo da traición de Pedro Sánchez a España.